Boa tarde a todos. Celébrase a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de xullo e o primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta anterior, salvo que exista algunha observación. ¿Alguna observación con respecto a acta esta? ¿No? Vale, pues entonces vamos a proceder a su votación. Votos a favor. Aprobase por unanimidade. O segundo punto é o ditame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 75% de impostos sobre construcións, instalacións e obras respecto da instalación dun ascensor no edificio sito en Rúa Uruguai, número 19 de Melide. Creo que aquí hai unha concelleira. O ditame que se propón ao Pleno para a súa aprobación sería, primeiro, ditaminar favorablemente a concesión a favor de Manuel Parcero Carballal, representante de Maparca Construcciones y Reformas SL, con CIF P738450, da bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da obra de instalación dun ascensor no edificio sito en Rúa Uruguai, número 19 de Melide, por importe de 1.520,02 euros. Segundo, notificar o presente acordo ao interesado. E terceiro, dar traslado do presente acordo á intervención municipal aos efectos oportunos. O acordo foi dictaminado favorablemente por unanimidade, se ben, creo que o que se remitiu non facía mención a que a concelleira Carmen María Liñeira Sánchez, que non estuvo na votación, senón que igual que agora na comisión tamén abandonou a sesión e despois volveu a entrar unha vez rematado. Por lo tanto, por unanimidade, pero solamente de 6 membros. Muy bien. ¿Algún comentario respecto a este punto? No. ¿Votos a favor? Por unanimidade, menos Carmen. Pode entrar. ¿Alguien le puede dar un toque de que volva? Por Navidad vuelve. O terceiro punto da orde do día é ditame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 75% do imposto sobre construcións, instalacións e obras respecto da instalación dun elevador no edificio de vivendas sito na rúa Lino VI, 5 de Melide. Neste caso, propónse ao Pleno aprobar a concesión a favor de Naúm Meizoso Prego, representante da Comunidade de Propietarios Lino VI 5, con CIF H15886799 da bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da obra de instalación dun elevador no edificio de vivendas sito en Rúa Lino VI 5 de Melide por importe de 564,56 euros. Segundo, notificar o presente acordo ao interesado. E terceiro, dar traslado do presente acordo á intervención municipal aos efectos oportunos. ¿Algún comentario al respecto? Entonces procedemos a votación. ¿Votos a favor? O cuarto punto é ditame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 75% do imposto sobre construcións, instalacións e obras respecto de instalación dun elevador no edificio de vivendas sito en Rúa Luís Seoane, número 1 de Melide. O que se propón é a concesión a favor de Naúm Meizoso Prego, de representante da Comunidade de Propietarios Luís Seoane 1, con CIF H15805062 da bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da obra de instalación dun elevador no edificio de vivendas sito en Rúa Luís Seoane 1 de Melide por importe de 542,53 euros. Segundo, notificar o presente acordo ao interesado. E terceiro, dar traslado do presente acordo á intervención municipal aos efectos oportunos. Un comentario al respecto. Pues entonces procedemos a votación. Votos a favor. O sexto punto é o ditame sobre a aprobación, ditame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 75% do imposto sobre construcións, instalacións e obras respecto da instalación dun elevador no edificio de vivendas sito en Rúa Alexandre Bóveda 18 de Melide.
Neste caso, propónse a concesión a favor de Naún Meizoso Prego, representante de Eugenio Rouco Expósito, da bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da obra de instalación dun elevador no edificio de vivendas sito en Rúa Alexandre Bóveda 18 de Melide por importe de 556,21 euros. Segundo, notificar o presente acordo ao interesado e terceiro, dar traslado do presente acordo á intervención municipal aos efectos oportunos. Un comentario ao respecto. Entonces procedemos á votación. Votos a favor. O sexto punto é o ditame sobre a aprobación da declaración de especial interese ou utilidade municipal dos inmobles nos que se desenvolvan total e exclusivamente actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que xustifican tal declaración, aos efectos da obtención dunha bonificación do 95% da cota íntegra do IBI, períodos impositivos 2024 e seguintes. Neste caso, o que se propón é aprobar con efectos nos períodos impositivos 2024 e seguintes a declaración de especial interese ou utilidade municipal das actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario que se desenvolven no inmoble abaixo referenciado por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que xustifican tal declaración. O suxeito beneficiario é Jesús Ares Rodríguez respecto da a actividade que se desenvolve na referencia catastral indicada e con un grau de afectación total. Segundo, dar traslado do respectivo acordo ao Departamento de Intervención Municipal do Concello de Melide. Terceiro, dar traslado do respectivo acordo ao Servizo de Xestión Tributaria da Deputación de Coruña. E cuarto, publicar o contido do respectivo acordo no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Melide aos efectos oportunos. Algún comentario ao respecto? No. Votos a favor? O sétimo punto da orde do día é o ditame sobre a aprobación inicial da modificación orzamentaria 22-2024 vía crédito extraordinario 1-2024. O que se propón é, primeiro, a aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria 22-2024 vía crédito extraordinario 1-2024 para consignar orzamentariamente a contía de 250.000 euros e facer fronte aos gastos específicos e determinados derivados do canon de xestión das depuradoras nos usos urbanos da auga e dar de Melide por importe de 150.000 euros e tamén aos gastos en materia de persoal por un total de 100.000 euros, quedando financiado dito importe con cargo remanente de tesourería para gastos xerais do exercicio 2023, presentando o seguinte detalle. O crédito extraordinario que afecta ás aplicacións orzamentarias e polos importes que se indican e cofinanciamento de remanente de tesourería para gastos xerais. Segundo, tramitar o expediente de modificación orzamentaria conforme se sinala no artigo 177 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 38 do Real Decreto 500.990 de 20 de abril, considerándose o presente acordo de aprobación inicial polo Pleno como definitivo de non presentarse reclamacións contra o mesmo durante o prazo de exposición pública. Terceiro, que no suposto de non se presentar reclamacións na súa contra, considerarase definitivamente aprobada a dita modificación orzamentaria debendo cumprirse o trámite da súa publicación, resumido o orzamento por capítulos no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios deste Concello, segundo dispoñen os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 781-86 do 18 de abril e 169.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo. En outro caso, procederase de acordo co previsto no número 1 deste último artigo. E cuarto, que de conformidade co establecido nos devanditos artigos se remita copia da modificación orzamentaria á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma de Galicia para os efectos legais oportunos. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Boas noites a todos. Sumámonos ao delito de violencia machista que se produxo tamén en Coruña. Unha pena, a ver se a sociedade intenta cambiar e revertir esta sociedade e estas situacións. Bueno, con respecto ao punto 7, queremos facer constar que o Concello de Melide ten que aprobar os orzamentos anualmente. Leva 2 anos prorrogando, a intervención advirte en cada un dos seus informes o incumplimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria. A necesidade de financiamento, como din, vámonos a referir á resolución
que nos pasa neste momento a interventora, di que a corporación local incumpre co obxectivo de estabilidade orzamentaria. Entón, isto supón que se están saltando todas as reglas fiscais e obxectivos de estabilidade e débeda pública. A regla de gasto é moi importante dentro dun concello. Como di a interventora, no seu resumo, a recomendación que efectúa a intervención municipal está orientada na prudencia e no mantemento dunha disciplina fiscal seguindo unha senda moderada de crecemento de gasto, procurando situar os orzamentos e a liquidación en equilibrio. É moi importante que neste ano 2024 que se volve a aplicar por parte da Administración Pública Española quedan reactivadas a lei de as regras fiscais. É dicir, a recomendación que efectúa a intervención municipal está orientada na prudencia. Temos que ter en conta que temos si os gastos son moito maiores cos ingresos, isto vai revertir nun empeoramento da calidade de vida dos meridenses. Están comprometendo a estabilidade económica do concello. E non é que digamos non, senón que o di en todo momento a interventora. A palabra a portavoz. Non teño nada que decir. Ten a palabra o portavoz de Beniguén. Bueno, sobre estes dos estuve falando na comisión. Eu creo que non debemos exagerar, non? Non podemos falar ou plantear o que son as contas do Concello de Melide como algo caótico. De feito, o remanente de tesorería para gastos xerais é de 4 millóns e algo, non? Vamos a ver, independentemente do que se apunta, é certo, prima ou hai que argallar nos orzamentos o máis antes posible. O que pasa é que tamén hai que ser conscientes de que hai certas cuestións que se poden considerar como imprevistos. Vamos a ver, no que atinxe esta cantidade de 250.000 euros, son 150.000 todo relacionado co canon de xestión de depuradoras, porque hai que facer fronte a, bueno, aí aparece, non? A unha cantidade abultada de 90 e pico mil euros do terceiro cuatrimestre de 2023, chegarán con toda a seguridade pois outras cifras tamén bastante exageradas. Por moito, isto falamos o outro día, por moito que nos esmeremos en repartir ben pois os diñeiros entre ingresos e gastos con cantidades tan exageradas, pois faise difícil. E no que atinxe aos outros 100.000 euros, evidentemente que van encaminhados para facerlle frente aos incrementos acumulados desde o 22, hai que facer frente ao pago da masa salarial. Por lo tanto, independentemente das palabras do portavoz do PP, hai que ser conscientes de que hai certas obrigas, para ben ou para mal, que lle hai que facer caso. Apúntase, tamén falamos outro día, a ver, no que respeita a aprobación esta da xestión da agua, bueno, son palabras así, xestión integral do ciclo da agua, algo así se di, claro, ten as súas consecuencias. Para Melide son xa cifras bastante abultadas. Eu creo, como así se está a transmitir en concellos veciños, eu creo que a Xunta, neste caso a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, creo que sería así, ou ente adscrito, eu creo que debía ser considerada tamén como Melide, xa que Melide, con todo o esforzo que lle supón, ten que facer fronte a estas cantidades, cando menos que cheguen cantidades, senón iguais, bueno, máis ou menos similares, para facerlle frente a outras necesidades que ten o Concello de Melide, e de alguma maneira tratar de sortear pois estas cifras un pouco abultadas, como dixen antes, e que ao mesmo tempo enlazan con outro tipo de sanción que tamén desde a mesma Consellería se lle están a aplicar ao Concello de Melide, e que, polas razóns que sexa, que nos vemos na obriga de facerlle fronte. O dito, a modo de conclusión, a situación do Concello de Melide económicamente é máis que, non é, vou utilizar a palabra debollante,
é unha situación saneada, e é certo, en eso sí que é certo, o que apunta o PP, que os orzamentos poderían estar feitos, pero non só teñen que estar feitos, senón teñen que estar ben feitos e tratar de facer certos axustes que se traerán pois, cando corresponda a pleno. Moitas gracias, señor Pereira. Ten a palabra o portavoz. Dúas cousas explicou para que vai destinado esta modificación vía decreto extraordinario. Como pon o propio ditame, quero recordarlle que logo de ver o informe favorable de intervención, coas observacións que recomenda, pero é un informe favorable neste punto. E sobre os presupostos prorrogados, se os temos prorrogados, como os tuveron vostedes na última etapa do vosso goberno. Por tanto, se é bon nun caso, tamén pode ser bon para o outro. E nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Con respecto ao que é a depuradora o EDAR, se tuésemos un traballo ben feito, as aulas pluviais e as augas fecais non estarían nun solo contentor. Entonces rebaixaríase moitísimo o canon que supón para o Concello de Melide este tipo de imposto. Entón, a Consellería, no seu día, de Medio Ambiente, lle dixo ao Concello de Melide que si quería que lle pasaba a depuradora, que non tiña ningún problema. A notificación do alcalde que quería que seguira xestionando a xunta depuradora. Só hai 7 concellos en toda Galicia que siguen con este sistema. Nós somos uns dos que temos esta suerte. A xunta sigue invertindo, a xunta sigue apostando por que haxa unha mellor calidade de auga. Pero claro, outro día tamén xa o decía o señor alcalde, que claro, que el non tiña potestade para influir no tempo. Sí? Estou de acordo que, pero se chegábamos a facer un bon traballo, o bon traballo é separar as canalizacións nas novas infraestructuras que se están a facer no dentro do Concello, nas novas rúas, pois entonces sí que podríamos baixar de maneira moi sustentable o canon que pagamos cando as augas residuais e as augas pluviais se xuntan. Eu creo que é bon poñerse maus á obra e facelo. Se temos un incremento de gasto, vamos ter menos inversións para o pueblo, o que supón menos servicios. E nós estamos aquí todos de acordo que o que temos que pretender é ter menos gasto, máis inversión, para ter máis servicios. Eso é o convinte. E con respecto á Consellería, a Consellería ten marcado unhos cánones, que aí o tes, se queres fago chegar, non ten ningún problema, que marcan que se cobrará un tipo de gravamen do 0,29 euros por metro cúbico, un precio moi reducido. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de Benigan. Bueno, tampouco hai necesidade de amondar en argumentacións neste caso. Vamos a ver, un canon foi aprobado con determinados votos, e eses votos veñen dados polo Partido Popular. Poden ser cifras, pode ser unha cifra reducida ou aparentemente reducida para un metro cúbico, pero os fluxos de auga están aí. O Concello de Melide, pois é certo que ten unhas infraestructuras máis ou menos asoletas, cuestión na que estamos casi todas as forzas implicadas, que dunha maneira ou doutra nos vimos no goberno, pero o que si é certo é que hai determinadas cuestións que xurden como treboadas que poden vir, ou incluso posibles malas prácticas que conducen ou levan a un fluxo exagerado
e as cifras están aí. Eu remítome ao que ven ainda lín hoxe pola tarde no Concello de Arzúa, fala con a Guardia de Galicia ou a Guardia de Galicia co Concello de Arzúa para tratar, bueno, o Concello de Arzúa son en torno a 78.000 euros, é unha cifra máis reducida, tratar de revertir o de, bueno, por lo menos xa que pagades este cano, vamos a ver como se pode solventar. Eu creo que ao día de hoxe é no que debemos incidir. Bueno, pues, a consellera correspondente está ao tanto destas cuestións e xa debía de sair dela. De feito, formou parte desta corporación. Sei que non vos gusta, pero estas cosas hai que comentalas pues, en defensa do povo de Melide. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de AML. Neste segundo turno de palabra pensei que cambiábamos de tema porque estábamos nunha modificación vía que decreto e agora estamos discutindo e debatindo o canon de auga, pero bueno, iso xa non me sorprende nada. O que si vou facer é facer unha recomendación. Todas as obras que se fixeron nestes últimos 5 anos no casco urbano, recomendo que miro os proxectos, porque van todas con separación de pluviais. O que se facía antes, vos saberedes, non? E iso se modifica e o canon está aí, cuatrimestral, hasta a FEGAN está en contra deste canon. No seu momento se posicionou, pero a lei está en vigor e pois os concellos, como en moitas cousas, temos que chantar co que nos mandan e nos obrigan de outras administracións cos cartos propios dos veciños e veciñas de Melide que terían que asumir as administracións que nos imputan ese gastos, e xa falaremos, non é só isto, senón outros novos impostos que hai que facer para o ano que ven, por exemplo, a lei de benestar animal, a recollida dos residuos que hai outro imposto, que tamén despois temos que facer fronte dentro dos concellos. E, por tanto, non quero que teña máis debate isto. Gracias. Bueno, temos unha depuradora, efectivamente, que ten unha empresa que ten un contrato en vigor. Non vou ser eu o que elimino unilateralmente o contrato. Eso é evidente. Hai un contrato que creo, de memoria así, porque saliu así, creo que hasta o 97, e quen son eu para decir que unilateralmente quero que ese contrato non continue. Isto parece de catón. É dicir, hai contrato vigente, pero este canon apareceu no ano 22, porque este canon antes era inexistente. E como era inexistente, pois, de mala maneira, se pode poñer nun presuposto cando nós non sabíamos que a legislación nos iba a obligar a pagar un canon. As augas separadas que comentabas antes, que ainda que non ven a este punto, fagolle caso, todas as obras que se fan agora van separadas. Evidentemente, se hai unha que está ben, unha das dúas, pero bueno, todas as que se fan agora deixanse sempre para separar as augas, para as tecnolóxicas e para posibles cuestións que poden ocorrer no futuro. Aquí, cando notamos o incremento da depuradora, que a depuradora ten que ir todo, por eso se chama depuradora, ten que ir todo, vaya asunto, vaya separado. Que hai unhas instalacións que a mellor podían ser máis modernas, evidentemente, pero podían ser máis previsores outras persoas que estuveron no seu día. Desde logo, nós non fixemos ninguna obra que non teña a separativa das augas e das fecais. Eso quero que quede absolutamente claro. O canon este, baixo o meu punto de vista, ten un único obxectivo, que é afán recaudatorio, punto, sin máis, e que paguen os concellos e trágala, nada máis. Con respecto ao crédito extraordinario que é o que nos traía aquí, pois, empezamos a pagar este canon no ano 22. Efectivamente, temos os presupostos prorrogados, do mismo modo que nós collimos os presupostos prorrogados do ano 18 a mitad do 19. Entonces, o que para nós é tan malo será malo igual para todos, non vai ser só malo para nós. Evidentemente, o máis lóxico é que haxan os presupostos que esperemos
facer en setembro, unha vez que se pecha o exercicio, porque antes complicado lo veo. Entonces, pedimos esos 150.000 euros por un canon que non teríamos que pedir, pero que temos que pedir, non previsible. E, efectivamente, temos os outros 100.000 que son incrementos retributivos desde a aprobación do orzamento do exercicio 22, dividido da seguinte maneira: 1,5 adicional para os traballadores en 2022, un 2,5 no 23, un 0,5 adicional no 23, un 0,5 complementario en 2023 e un 2% no 2024, e demais gastos en materia personal. Eu son partidario de que temos que cumplir as obrigas legales que corresponden. Por lo tanto, eu isto creo que está moito máis que justificado. Independentemente que estamos de acordo que é mellor traballar con presupostos anuais, evidentemente. Eso non o vou discutir, pero, home, nós recollímoslo con presupostos prorrogados. Ahora resulta que nós non podemos prorrogar. O que fai un parece ben e o que fai outro parece mal. Home, pois eu creo que hai que ser equidistantes e que o que poden facer outros poden facer uns. O cal non quere dicir que, a mellor, os que fixeron antes estaban equivocados e nós tamén. Eso pode ser, pero nós solos non. Ben, dito isto, votos a favor, votos en contra, abstencións. Non há lugar, entón. O punto octavo do orde do día é ditame sobre a aprobación inicial da modificación orzamentaria número 23/2024 sobre 23/2024, suplemento de crédito 1/2024. Neste caso, propónse a aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria 23/2024 vía suplemento de crédito 1/2024 para consignar orzamentariamente a contía de 900.000 euros e facer fronte ao gasto específico e determinado que se corresponde coas áreas de gasto 1, 2, 4 e 9 con cargo ás seguintes aplicacións orzamentarias financiadas polo remanente de tesourería para gastos xerais derivado da liquidación orzamentaria do exercicio 2023. As partidas son as que se indican no cadro e o financiamento remanente de tesourería para gastos xerais. Segundo, tramitar o expediente da modificación orzamentaria conforme se sinala no artigo 177 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 38 do Real Decreto 500/1990 de 20 de prazo de exposición pública. Terceiro, que no suposto de non se presentar reclamacións na súa contra considerarase definitivamente aprobada a dita modificación orzamentaria, debendo cumprirse o trámite da súa publicación. Resumido o orzamento por capítulos no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios deste Concello. Segundo dispoñen os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 785/86 do 18 de abril e 169/3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo. En outro caso, procederase de acordo co previsto no número 1 deste último artigo. E cuarto, que de conformidade co establecido nos devanditos artigos se remita a copia da modificación orzamentaria á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma de Galicia para os efectos legais oportunos. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Gracias. Bueno, na modificación de crédito do punto 8 volvemos outra vez ao informe de intervención que volve a dicirnos que non cumpre os obxectivos de estabilidade presupuestaria. Está ben que se faga referencia a anterior corporación, pero nós somos novos, entón caemos todos no mesmo error, porque uns fagan unha cousa os outros teñen que facer. Non. Aparte, só hubo no ano 2018 que fora cando se quedara por 6 meses ou 7 antes das eleccións que se tuvera subrogado o anterior presupuesto. Vale. Con respecto a isto, vimos agora o punto 8, donde o informe de intervención é moi claro. Leemos, fago referencia a él, donde a interventora, que é a persoa encargada do controle de fiscalización da economía financiera, e así como a presupuestaria. Esta está nos dicindo en todo momento que non se están cumplindo os obxectivos presupuestarios. Non é que o diga o Partido Popular, é que o diga a interventora no seu informe. Conclusións, xa sei que este sí que é desfavorable.
Conclusións ao orzamento prorrogado 22. Aquí o temos. Visto todo o anterior e tendo en conta no orzamento xeral do Concello de Melide para o exercicio 24 que é prorrogado o exercicio 22 os créditos orzamentarios previstos nas aplicacións orzamentarias que se corresponden coas áreas de gasto 1, 2, 4 e 9 que son obxectivo de modificación orzamentaria vía suplementaria de crédito resultan insuficientes debido ao alto grau de execución orzamentaria e o que o vixente orzamento actual do exercicio 24 e prorrogado do exercicio 22, cuyo importe total ascende a unha cantidade de 900.000 euros e que se utilizará como fonte de financiamento suplemento de crédito. O remanente de tesorería para gastos xerais na liquidación do exercicio 23 ascendeu a un importe total de 4.672.112,29 céntimos. Estando prevista a tramitación da modificación orzamentaria 22/24 vía crédito extraordinario 1/24 por un total de 250.000 euros con cargo ao RTG. A magnitude resultante serían 3.754.870,72 céntimos, polo que se entende informada desfavorablemente a tramitación citada da modificación constarase a finais do exercicio corrente incumprindo as regras reactivadas do exercicio 24. Aquí, como poden ver, non é cuestión do Partido Popular. O goberno actual é un tripartito entre BNG, PSOE e Adiante. Sempre están co pasado e referíndose a anteriores legislaturas fagan un punto e aparte e queden que vos sois os que estades gobernando, non é o PP de Melide. Nin os nosos concelleiros, nos non gobernamos son ningún. Entonces, con respecto a estes puntos, temos que ver que a Xunta e a Diputación, o Concello nunca tuvo tanto capital como nestes últimos 2 anos. Do ano 22, 2,3 millóns, do ano 23, 2,9 millóns. Eu creo que tense que poñer maus á obra, poñerse a ver ben a situación como están. Esta é como unha familia, se gasta máis do que lle entran e ten que ir ao peto cada ano e ten un remanente de 4.000 euros e cada ano vai gastando 1.000, vai chegar un momento onde hai desequilibrio financiero. Isto é fácil, isto é como nas familias. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Socialista de España. Simplemente quiero recordarle al concejal del Partido Popular que el Partido Socialista no forma parte de ningún tripartito. El gobierno está formado por el Bloque Nacionalista Galego de Ante Melide. Tiene el apoyo para la investidura del alcalde del Partido Socialista y nosotros apoyamos lo que consideramos que hay que apoyar. Igual que si vosotros hicierais propuestas, acordes, todo, bueno, eso lo dices tú. Si vosotros hacéis alguna propuesta que sea lógica y buena para el pueblo, el Partido Socialista os dará el voto. Solamente tenéis que probar. El día que lo probéis, lo obtendréis el voto. Y por mucho que repitáis una mentira, las mentiras no se hacen verdades. El Partido Socialista no forma parte del gobierno de Melide. Y no forma parte del gobierno de Melide por una razón muy simple. En las elecciones municipales, el pueblo de Melide votó, le quitó un concejal al Partido Socialista y nos dijeron que no nos querían formando parte del gobierno. Por eso estamos aquí. Y por mucho que repitáis que esto es un tripartito, no es un tripartito. No tengo nada más que decir. Ten a palabra o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, está claro que 2 non son 3, por moito que se repita o conto. Vamos a ver, isto xa explicamos outro día. Non sei, dentro destas cifras, unha delas é máis abultada, explico non ben Xosé Iglesias, e ben relacionada con servizos sociais, 275.000 euros. Pois polas razóns que sexa, os prezos dos servizos certos anos, ou igual que o nivel de vida. O nivel de vida non é esa expresión. Os costes da vida foron aumentando e o Concello de Melide ten que prestar eses servicios e ten que lle facer fronte. Aclarouse, hai un remanente, hai capacidade política para
poder facer fronte a estas necesidades, e así se vai a facer. Home, non sei como dicilo, a veces escapo un pouco do guión. Eu xe tiña así preparado unhas palabras en agradecemento ao novo voceiro do BNG non, neste caso do PP, ainda que un día votou co BNG, tuve un pequeno lasos, pero bueno, agradecese a boa intención, pero eu creo que non está ben ler, porque empezou a ler xa o rei na Casa Real e ten as súas críticas. Xa houve algún concelleiro máis de Economía, neste caso do Partido Popular, que tamén facía un exceso abusivo lendo fragmentos dos informes de intervención. Eu creo que está ben, ler sabemos todos con máis ou menos soltura, pero tampouco hai que quitar as cousas fora do contexto. Aquí, ben sexa goberno e oposición, temos os nosos roles, pero os funcionarios tamén teñen os seus. Vos estade tranquilos, que o Concello de Melide está en boa situación financeira. A modo de exemplo, bueno, iso será nun pleno máis adiante, veamos que o porcentaxe de endeudamento é ridícula, se cara falla en torno ao 7%, iso é unha cantidade moi pequena. Non sei se nos dous casos afectaba o Partido Popular, pero foron, digamos, uns fondos que a Deputación no seu día puxo a disposición dos concellos. Melide acollouse no seu momento. Se non fose como é unha cadencia, que agora sí se empezan a pagar vía diferencia no pos, a situación, insisto, a situación económica no Concello é boa, e a capacidade política está aí para darlle saída a certos trámites, como non estes, para poder pagar certas necesidades, bueno, que explico outro día a Xosé Iglesias, se cara tamén o se explica para non caer solapamentos. Perdón polo de fazer a comparación co rei, pero, bueno, agora o rei hasta se lle pode dar calla, non era como andáramos pequenos. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de Melide. Bueno, vou aproveitar neste punto tamén para facer aclaracións un pouco máis serias. Hoxe, tanto no punto anterior como neste, temos dúas modificacións de crédito, non? Gastos, claro, que non estaban contemplados no presuposto, porque hai gastos que non se poden contemplar en presupostos porque a evolución do IPC durante o ano non podes calculalo cando fan os presupostos, e pasou nestes 2 últimos anos que hubo unha suba superior ao que estaba previsto, e iso vai entender moi ben a veciñanza. Hoxe se vai, ou hai un mes ou 2 meses, a xente a comprar o supermercado é máis caro que noutras veces. Pois ao Concello paselle o mesmo. Entón a responsabilidade dun goberno serio é pagar os seus provedores, os seus servicios, e non ter débedas con terceiros. Ese é o que ten que facer un goberno serio. E outra é pagar no menor tempo posible, porque esa é a maneira de dar confianza, porque se non das confianza e non pagas, non se presenta, por exemplo, empresas para as licitacións. Por exemplo, na última que acabamos de licitar do plan de camiños, presentáronse 12 empresas, cando a veces, en moitos concellos, ou quedan desertas ou presentase unha ou dúas. E, en definitiva, eu creo que isto vai de coherencia e de seriedade, cousa que non se está demostrando pola bancada do Partido Popular. E voume explicar por qué. En primeiro lugar, temos un crédito extraordinario que debatimos antes e aprobamos de 250.000 euros. Xa falamos do da carne da depuradora, que non nos vamos a meter neso, e que temos que pagar, como dixo o alcalde, cando hai obrigatoriedade normativa, hai que cumplila. E en eso estamos. Polo que vexo, abstuvéstevos, para non dicir se temos que pagar ou non o cano de augas, se temos ou non que pagar a suba salarial, ese 2%, que, por certo, é unha suba adicional que estaba en función ligada
a evolución do IPC, volvemos ao IPC, e que o Consello de Ministros ainda o acaba de aprobar no mes de xuño. Hai un mes, é pouco. É dicir, e xa o traemos a pleno. É dicir, eso non pode estar contemplado nun presuposto. Pero, ben, a vos damos igual que cumplamos acordo, que cumplamos, pero nós imos cumprir. Por exemplo, o tema do personal, é dicir, vos hasta votastes en contra da RPT, levástolo ao xulgado, que, por certo, xa veu a sentencia dicindo que non tiñades en absoluta razón do que presentastes, porque confundíades presupostos con RPT, con cargos de persoal, estaba presentada daquela maneira. Vos presentades eses recursos, damos igual, se fastidiades os traballadores, se fastidiades as empresas, damos igual con tal de ir contra este goberno. Pero, sigo dicindo, nós temos que cumprir ca normativa e cumplir coa xente que traballa para este Concello. Tamén me extraña, porque o Partido Popular penso que terá un programa parecido ou igual, debería ter igual a outros gobernos do Partido Popular noutros concellos. Eu dediqueime a mirar, a ver, no mes de xullo, no BOP, cantas publicacións houbo de inicios ou aprobación definitivas de modificacións de crédito, e vai a sorpresa. Do Partido Popular, só no mes de xullo, estuvo tramitando o Concello de Teo, Bergondo, Boimorto, Coristanco, Laxe, Ponteceso, Noia, Concello de Cabana de Bergantiños, Concello de Cabanas, só no mes de xullo. Porque si os gobernos do Partido Popular e non outros. Creo que isto é o que eu dicía, é simplemente temas de coherencia, non? E este suplemento de crédito, que é por un montante de 900.000 euros, eu creo que, se explicamos, 375.000 euros vai para eso, o encarecemento dos precios dos contratos, como é un dos elementos, por exemplo, unha novedade que tivemos que facer fronte este ano e que non podía estar contemplado en ningún presuposto, é a recollida do contenedor marrón. Para as arcas do Concello supón máis de 50.000 euros ao ano, por exemplo. Ou acaba de aprobarse o Gama a nova taxa de recollida de lixo. Pasamos de 56,10 euros tonelada a 68,5. É dicir, temos que pagar máis, por tanto, supoño que non me diredes que non hai que pagalo, non? E iso tampouco estaba recollido nos presupostos, ao que tuveramos en vigor. Ou, por exemplo, temos que facer un control anual dos estorniños. Cada ano varía, porque en función das necesidades, este ano vai entre 12 e 15.000 euros. E podo seguir así unha recua de construcións. Dos 325.000 euros que vai destinar dentro destes 900.000, se dixemos que iba para axuda a domicilio. Supoño que non estaredes en contra de que lle paguemos a empresa de axuda a domicilio e deixemos de atender a xente maior. Vale? Por tanto, eso modifícase todos os anos. E os 175.000 euros son gasto de administración xeral, que son para gastos como, por exemplo, a recollida de animais, que xa o expliquei na comisión, máis de 80.000 euros anuais. Cada ano varía en función dos animais que temos que recoller. E para o ano vamos ter o imposto o verde, vamos ter o novo imposto de recollida selectiva, quero dicir, para o ano haberá outros. O que quero dicir con isto é que non son gastos superfluos, vale? Porque se foran gastos superfluos, sí, podíades criticar, estades gastando en cousas que non son necesarias, vale? Pero son gastos que hai que pagalos. E eu me pregunto, estades en contra de que os paguemos? E despois xa explicarei eso do desequilibrio financiero, que non existe, pero xa o explicarei. Entón, para esta miña primeira intención, creo que quedou exposto cales son os objetivos e para que son esta modificación de crédito. Moitas gracias, señor Iglesias. Eu, sin entrar no punto, quero facer unha aclaración que efectivamente é un bipartito e que temos apoio puntual do PSOE. Por que será eso? Porque ao mellor nós parecémonos máis ao que pensan que o que pensa o PP cando fala no Parlamento do Partido Socialista. É moi difícil que, dicindo as cousas que din, haxa un apoio explícito á forza política que
pouco menos que os criminaliza. Esta pequena aclaración é necesaria. Entonces, por eso o mellor ocurre o que ocurre. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Vale, gracias. Con respecto á intervención que fai Xosé Iglesias, entonces non vamos ter en conta, polo que se ve, que as resolucións da interventora que non son válidos. O que ela di, entonces, que temos que pasar do que pasar por alto o que ela nos está dicindo. Usted é o que nos manda. Usted debe ser o que ten a verdade absoluta. Deixese divagar, non teña lapsus mentais. Nós non estamos en contra de pagar... Es que perdona, pero lapsus mentais pode usted calquera, pero creo que é inapropiado. No, porque él dixo que tuéramos un lapsus. Bueno, sabes, Pues, lapsus mentales, tomen las pastillas y esas cosas, pero, son muy bonitas na taberna, pero eu creo que en este salón de premios non. Pero non estamos na taberna, entón por eso, con respecto ao estamos... Claro, pero eles... Pode ter un lapsus mental significa unha cousa totalmente distinta. Pareceríalle que retirarse ese tipo de comentarios, porque ese mismo comentario podo facer eu despois, falando con outra persona. Eu creo que lapsus mentales, como vimos en outros premios, están usted las pastillas e tal, eu creo que se deben erradicar las cosas de la fruta e ese tipo de cosas, verdad? Non encaixan demasiado ben nunha sociedade democrática. Por lo tanto, eu non son médico e non podo acreditar se este señor ten lapsus mentales ou non os ten, pero presupóñolle que polo menos está nas mesmas condicións mentais que usted. Sí, home, sí, no, eu creo que estamos separando, está sendo por outros derroteros que non son. Eso, porque eles dixeron antes que tuéramos un lapsus, e eu estou poñendo... Outra cousa diferente que teño en lapsus. Bueno, pois, claro, bueno, pero... Me parece que son pareceres distintos. Bueno, non teño ningún problema, pois quito de lapsus mental e quedámonos co lapsus, vale? Vale. O Partido Popular en todo momento está a favor de que se paguen todas as facturas. Nós nunca estuvemos en contra de que se pagaran as facturas. Como vamos a estar en contra do ben do benestar dos propios meridenses? Nós estamos, claro, que a favor de pagar as facturas, de que se cumplan os prazos, non se deixen facturas aí nun caixón e despois se vayan pagando máis tarde. Nós todo eso témolo claro, non temos ningún problema. O pago das facturas estamos a favor del. Da RTP, usted está nos dicindo que nós non estábamos a favor da RTP. No, o Concello de Melide, tal e como se plantexou, sí que vai ter moitos problemas e vai nos deixar moitos problemas a arrastrar para as xeracións vindeiras e para nós por o incremento de gasto que eso supón. Non é tal. Despois, o que estamos convencidos é que o pobo de Melide é que vostedes arrastran os presupuestos dos 2022 para seguir incumplindo a regra de gasto. Porque os presupuestos serían aprobados xa que vostedes teñen a maioría. E tamén lle digo que se foran uns presupostos vos, nós votaríamos a favor dos presupostos. Non temos ningún problema. Todo o que seña bon para o pobo de Melide, nós vamos nesa dinámica. Non temos ningún problema. Vostedes serán cómplices de que o Concello de todos os melidenses e das melidenses quede hipotecado durante anos. Pero moitos anos, porque o remanente todo se acaba. Non é unha cousa que digamos tal. Como non vamos estar a favor de pagar a axuda a domicilio? Se a Xunta está subvencionando parte
un gran parte das horas tamén da axuda a domicilio. Entonces, o PP non é un partido que non este a favor de todas esas cousas. Non nos criminalicen nin digan cousas que non están fora de contexto, porque nós estamos a favor de todas esas cousas e de todos esos puntos. Pagar facturas, RTP, axuda a domicilio, como non vamos estar a favor deso? Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Socialista. Según acabo de entender, dijiste que la RTP iba a hipotecar el ayuntamiento. Yo creo que la actualización de los sueldos de los empleados, y según tengo yo entendido, en aquella época se hablaba de que el concello de Melide era uno de los concellos donde tenía los sueldos mucho más bajos. No se hipotecar un concello teniendo a los trabajadores como esclavos, tampoco es cuestión. Digo yo que los sueldos habrá actualizarlos y que tampoco considero que sea oportuno que el concello de Melide, con lo que presumimos de pueblo, tenga a los empleados con los sueldos más bajos de los sueldos más bajos de los concellos. Bueno, eso por un lado. Por otro lado, la actualización de los sueldos me parece que es algo importante. Tú como empresario, digo yo que no te echarías las manos a la cabeza cuando fue la subida del salario mínimo. Es importante. Pues no estamos de acuerdo con eso. Bueno, pues entonces, ¿por qué dices que el RTP va a hipotecar? Acabas de decir que iba a hipotecar al concello. Es lo único que digo, rectificar eso. Porque me parece que dijiste eso, vamos, a lo mejor es que estoy yo también en un lapsus. Pero dijiste que la aprobación de eso iba a hipotecar el concello. Nada más. Gracias. Ten a palabra o portavoz de Benigán. Bueno, estamos desviando un poquinho do punto. A ver, hai que deixar claro, o remanente líquido de tesoría son 4 millóns, a pesar de facer unha inversión notable de un millón, en torno a un millón, non me acordo exactamente da cifra, porque eses cartos non se esfumaron en cheas, como había antaño, na época do Partido Popular, por exemplo, no caso de Miguel Pampín. Podíamos ir máis atrás. Eu que digo, isto é unha apreciación máis ben miña, non tanto do BNG. Eu levo política dentro dos 17 anos, estive en varios mandatos, un en Santiso e 3 aquí en Melide. Nunca estive o mandato inteiro. A veces unha oposición e outra veces no goberno. Sinceramente, é mellor estar no goberno. Pero estar no goberno, ás veces faise difícil ter as maiorías absolutas, ou ás veces as forzas políticas, pola súa trayectoria ou polo seu radicalismo, non acaban ou non teñen socios para gobernar. Pero para non perder o fío, eu creo que estas cousas hai que dicirlas así, para non perder o fío das cousas e acabar mezclando certas cuestións, é mellor estar dentro, porque aí ves exactamente todo o que acontece e non hai por que estar nervioso ni nada. En todo caso, unhas palabras amigables para o voceiro, neste caso do Partido Popular, ahora non me engaño, eu estou convencido que os números 2 das candidaturas son sempre os mellores. Así que esas son as miñas palabras de agradecemento. Ten a palabra o portavoz de Melide. Nesta segunda intervención vou aproveitar para aclarar cousinas, porque entre que fora de contexto que dis que fago eu, pois fora de contexto as notas de prensa que mandades. O PP tira a situación dramática a economía do Concello de Melide vistos os expedientes da Comisión Informativa. O Grupo Popular de Melide alerta da situación. O PP, cando fala de situación dramática da economía, non sei a que se refire. Esta situación di que ven explicadas nos expedientes. Vou dicir que está desenganando ao povo de Melide. Así de claro. Enganando ao povo de Melide. Cando vi estas afirmacións, eu pensei, ou me equivoquei de ler informes,
ou non lín os informes que son correctos, ou non sei, pero volvínos a ler todos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E despois de volveros a ler todos, cheguei á mesma conclusión. Quitades unha frase, por certo, vou repetir o que diste fora de contexto, que queredes dicir unha cousa que non é a realidade. E voume explicar por qué. Vamos aos informes. Como deberías saber a estas alturas, sempre que hai un tema económico, a intervención ten que analizar, sobre todo, 4 factores económicos do Concello: o remanente de tesorería, o resultado orzamentario axustado, a estabilidade orzamentaria e o aforro neto. Destes 4 factores, só hai un que é negativo. Que é o da estabilidade orzamentaria, que no 2023 foi negativo en 1.007.000 euros. Hasta aí estamos de acordo. Como se calcula a estabilidade orzamentaria? É moi sinxelo. Ingresos menos gastos. Vale? Pero isto está distorsionado, esta cifra. Por qué? E vou te explicar por qué. Porque no 2023 usamos 1,5 millóns de euros do remanente de tesorería. É dicir, colles os cartos do remanente de tesorería que están nunha conta, os cartos non físicos, e o tes que levar a partidas orzamentarias. Pero non os podes imputar como ingreso porque despois vas facer un gasto. Non, só se imputan como gasto. Entón distorsiona. Ti se quitas ese 1,5 millóns de euros, daría unha estabilidade orzamentaria en positivo de máis de medio millón de euros. Esa é a realidade que temos. Eu non sei onde está esa situación dramática do Concello que di o PP. Por certo, en ningún informe o di por ningún lado. E con respecto a isto, seguimos cos informes de intervención. Sempre di o mesmo. Esta intervención recomenda, repito, verbo, recomenda que se realicen os seguimentos periódicos para que non se incurra en desfases. En todos os informes pon que recomenda. Porque ao seguido pon porque se non se fan os seguimentos poderían, en condicional, a conlevar desaxustes nas contas. Pero nunca di que hai desaxustes nas contas. Mentira. E dígoche máis. Os máis propios, os informes de intervención di o seguinte: hai desfavorable a tramitación. Unha cousa é a tramitación e outra cousa é a realidade económica do Concello. Tramitación, que é o que vos agarrades vos, pero é a tramitación do expediente. Di os informes de intervención: remanente de tesorería 4.200.870. Resultado orzamentario axustado en positivo 265.000 euros. Estabilidade orzamentaria menos 1.007.000 euros. Aforro neto do ano 2023 1.114.000 euros. Repito, aforro neto 1.114.000 euros. E sigo cos informes de intervención. Se liches o informe de intervención, hai un apartado que estudia a solvencia económica do Concello, vale? E di que para estudiar a solvencia económica dun Concello hai que ter en conta 4 escenarios. Un escenario: se o aforro neto é positivo e o remanente de tesorería é negativo, o Concello estaría nun escenario inestable. Segundo escenario: se o aforro neto é negativo e o remanente de tesorería é positivo, ese Concello, se está en situación, estaría nun escenario inestable. Terceira situación: se o aforro neto é negativo e o remanente de tesorería é negativo, o Concello que este nesa situación estaría nun escenario que constitúe unha clara e evidente insolvencia financiera a curto prazo. E cuarta situación é se hai un aforro neto positivo e un remanente de tesorería positivo, ese Concello estaría nun escenario de solvencia financiera. Entón, pregúntome, destes 4, en cal estamos nós? Pois, como di a intervención, estamos nesta 4 situación. Aforro neto positivo, 1,1 millón de euros, remanente de tesorería positivo en 4 millóns. Por lo tanto, estamos en escenario de solvencia financiera. Non sei onde hai desequilibrio, falaches de desequilibrio financiero. Son contradictorios.
Lembrar que se estuveramos en desequilibrio financiero ou insolvencia financiera, a parte dun PEF, se non me equivoco, habría que elaborar un plan de viabilidade financiera, cousa que neste goberno non se vai a dar. Un plan de viabilidade que xa se deu noutros gobernos aquí do Partido Popular. Para ir rematando, vou falar de tres cousas rápidas. Se as cousas estuveran tan mal, se houbera desequilibrio financiero que non aparece por ningún lado, como é posible que tanto vos fartastes e sigues hoxe que se están dilapidando o remanente de tesorería e que se está desfacendo o remanente de tesorería? É dicir, na nosa época pasamos dos 3 millóns, 4 millóns, 4 millóns 500, 4 millóns 200, 4, 6, 4, 6, 4. Non baixamos dos 4 millóns. Usando nós, remanente tesorería o ano pasado, 1,5 millóns. Supostamente, restando os 4,6 a 1,5, teria que haber 3,5 millóns de remanente. Hai 4 millóns. Son contas. Quero dicir, por que non damos baixado dos 4 millóns? Porque hai aforro neto, como expliquei antes. Por lo tanto, se non houbera aforro neto, non estamos en solvencia económica, non en desequilibrio. Por desmentir as cousas que dicides, porque entre dramática, desequilibrio, son as cousas que non aparecen por ningún lado. Tamén se houbera desequilibrio, insolvencia, gastamos, non sei que. Ostras, no 2023, o período de inversión máis alto nos últimos 10 anos. 2,2 millóns de euros. En comparación co último ano do Partido Popular, 647.000. A 2,2 millóns de euros en 2023. Se tuvera tan dos problemas as contas municipais, nin poderíamos facer inversións. Outro dato que desmente todo o que decides, é o período medio de pago. Porque, claro, se tanto problemas hai financeiros, seguimos baixando o período medio de pago. O último trimestre de 2023 a 1,5. Es que, de verdade, non hai ni un dato económico deste Concello que avale o que vos decides. Ni uno. E xa, por non falar da conta 413, a máis baixa no período dos últimos 10 anos. Que significa a conta 413? Que son aquelas facturas que non se pagan dun ano, van para o outro, e fastidias o presuposto do ano seguinte. Canto menos facturas pasas tal, o presuposto telo máis equilibrado. Cousa que estamos facendo. Tanto, eu, de verdade, a mí encántame que non vexo onde está eso. Non se remato agora. Nesta mesma nota de prensa magnífica, di: é tal o descontrol que hai nos informes de intervención nos cales se achega a decir que de seguir así o servicio poría en perigo, entre outros, o pagamento de facturas a proveedores, a xestión de subvencións, as nóminas e as nóminas dos traballadores. Eu sei a que informe te refires, que é este da intervención que está no expediente da liquidación, que é o informe do Departamento de Intervención sobre a situación do Departamento de Personal con problemas que tiña de personal en outubro do 2023. Un informe puntual dese mes. E xa quitas del contexto de que o Concello está en perigo, cando aos poucos días do informe e ao mes xa estaba o departamento todo o personal, non se retrasou nin o período medio de pago, porque sería un indicativo de que non se están pagando as facturas, e cada vez melloras ese índice. As nóminas non tuveron retraso, se non estarían os traballadores protestando con razón, etc. Colledes frases illadas de informes, descontextualizádelas para inventar unha realidade que non existe neste Concello. E remato, por moitos bulos, sigo dicindo
descontextualizar frases e facer distraccións e poñernos como el derrochador, el que ten descontrol das contas, xa non se vai querer a ninguén. Levades así 5 anos. E repito, o informe de intervención dice que o Concello está nun escenario de solvencia financiera, aforro neto positivo, a remanente tesorería positivo. Esa é a realidade e non é outra que inventades. Non hai nin desescribir orzamentario. Expliquei por que non se cumple a estabilidade orzamentaria por esa cuestión. E, por lo tanto, non sei. Esta é a realidade e non é outra. Gracias. Vamos ver. Eu fai uns días, falando de economía e a modo de preámbulo, vin que un dirixente do Partido Popular tomou a decisión de facer un modelo de xestión que lle costa a todos os galegos 408 millóns de euros. Consello de Contas, tampouco digo eu. Vostede fundamenta a súa intervención no informe de intervención, vaya redundancia. Pero usted desconoce ao fin e ao cabo desconoce que o informe é preceptivo, pero para nada vinculante e en ningún caso o seu sentido suspende ou impide a tramitación do expediente. Ben, eso ten que quedar claro. É dicir, o informe é preceptivo, pero non vinculante. Si é vinculante, cando hai un reparo suspensivo que nós tivemos que levantar en este pleno. Isto fainos unhas recomendacións como técnico, porque lle corresponde facelo, pero preceptivo, non vinculante e non suspende en ningún caso a tramitación do expediente. Iso tamén lle ten que quedar claro ao pobo de Melide. Por lo tanto, non nos estamos saltando a torera. Simplemente se nos dan unha serie de recomendacións que eu acepto de moi bon grado, pero que en este caso estimo que o que estamos a facer témolo que facer. Insisto, preceptivo, pero non vinculante e non suspende a tramitación do expediente. Esa é a verdade. As outras cousas son interpretacións como cada un lle dá a gana ou como lle convén aos seus intereses. Tamén teño claro que nos próximos presupostos probablemente teñamos que ser máis restrictivos con algunha outras cuestións de todo tipo. Fixo vostede alusión, que eu non tiña intención de facelo, a RPT. A RPT non desconocerá vostede que era do ano 2006 e nos cambiámoslo no 2019. E que había salarios de miseria en este concello, de miseria. Entonces, como di vostede que se nós facemos unha RPT, unha relación de postos de traballo para a organización distinta que se supón que é no ano 19 distinta do ano 2006. O quereme dicir vostede que as funcionalidades que fai cada traballador desde o ano 2006 ao 2019 non variaron? Non houve variación tecnolóxica, non houve variación de normativa, non houve variación de todo tipo. Entonces, o que se fixo foi dignificar os salarios dos funcionarios e do personal laboral do Concello de Melide, que vostedes e o sindicato CSI levaron ao xulgado e perderon en primeira instancia e perderon no Tribunal Superior de Justicia de Galicia. E iso é outra verdade. Entonces, aclaremos o tema. Ahora vou facer outro tipo de comentarios ao respecto puramente do orzamento. Esta inestabilidade orzamentaria, temos unha necesidade de financiamento de 1.007.000 euros, efectivamente. Xa se verá se nas contas do exercicio 24 se incumple ou non se incumple. En calquera caso, as reglas de gasto no ano 23 non son de aplicación porque estaban suspendidas. Tan simple como eso, estaban suspendidas. Por lo tanto, non estamos suxetos ás reglas de gasto. Outra cosa diferente é que no informe de intervención nos digan que o conveniente sería que fixéramos determinados axustes para que eso non ocurrira.
porque senón veríamos abocados a facer un PEF, que, por suposto, o Concello de Melide, en data de 2 de xuño de 2016, tamén fixe un PEF, un Plan Económico Financiero. Vaya que cosa. É dicir, unha cousa absolutamente normal en todas as administracións, como decía o concelleiro Iglesias, non fai moito tempo. Falamos da inestabilidade orzamentario. Falamos do resultado do orzamento axustado, que é positivo en 265.026,12. E o remanente de tesorería para gastos xerais, 4.2.870,72. Cando nos empezamos, recordábaselo por parte do Partido Popular que tiñamos un remanente de tesorería positivo de 4.600.000 euros. Bien, pois moi bien, oiga, 4.600.000, dos cales gastamos no solar, que, por certo, o Partido Popular tamén votou en contra, que era un pelotazo urbanístico, al parecer, 975.000 euros máis 600.000 euros para gasto corriente. Eso supón 1.600.000. Si se lle quita ese 1.600.000 a 4.600.000, quedan 3 millóns de euros. E agora resulta que temos un remanente positivo de tesorería de 4 millóns, porque hai un aforro neto de 1,5 millón de euros. E esa é a situación dramática, triste. Eso é mentir deliberadamente. Mentir deliberadamente. Mentir deliberadamente. Vostede cree... Temos un volumen de endeudamento do 7,16. Cando sabe vostede, ou debería saber, que o endeudamento de un concello pode chegar como límite ao 110%. Estamos no 7,16. E porque non temos ningunha deuda bancaria, ningunha. Acabamos unha que heredamos co Banco Bilbao que acabamos de pagar. Non debemos nada ás entidades financieras. E por que debemos cartos ahora e temos que empezar a pagalos ahora? Porque o Partido Popular no PAI 2016 e no 2017 pediu un crédito que deu a Diputación sin ningún problema. Ademais, a cero intereses, pero empezamos a pagar nós. Eso é así. Entonces, estamos un cumprimento de pago a proveedores de 1,59 días. Vostede cree que esa é unha situación lamentable? Cree que é dramática? As palabras grandilocuentes non levan máis que a un populismo informativo absolutamente innecesario. Hai que ser rigurosos. Riguroso é ser riguroso e mirar ben a documentación. Eso é moi importante. Eu estou falando desde o meu punto de vista e estou falando con datos. Eu tamén leo os informes. Non crea que os leo vostedes solos, seguramente os leo. Eu tamén. E tamén os interpreto. Probablemente dunha maneira diferente que a súa, pero interpretos. E o que son as magnitudes son inamovibles. Mire vostedes, se estará ben que tiñamos que ter 3 millóns de tesorería e temos 4. Donde está a desgracia? É dicir, que fomos capaces de paliar 1 millón de euros. É dicir, tiñamos que estar en 3 e estamos en 4. Donde está o problema? É dicir, a nós deixánnolo en 4.600 e nós facemos dúas inversións de 600.000 en gasto corriente e resulta que en 1 millón de euros comprando un solar, que creo que é fundamental para este concello, situación dramática. Eso que é? Non salen as cuentas. Os números son moi caprichosos. Están sempre donde están. E as regras fiscais, incumprimos como que incumprimos as regras fiscais? Se están suspendidas. Non me poden pitar penalti se non xogo partido. Non me poden decir nada das reglas fiscais porque están suspendidas. A cousa é así de simple. Por lo tanto, volvo a insistir, con un aforro neto, volvemos a ter 4.200.000 euros de remanente de tesorería, situación dramática. Pero quen coño fixo esas cuentas? Quen as fixo? É dicir, con o ánimo, xa se cal é dicir, o ánimo en política sempre é o mesmo, erosionar o goberno de turno, pero que as contas están feitas un desastre. Vamos, eso non se lo cree nadie, en ningún sitio. E iso tamén yo teño que decir, que vostedes están moi acostumbrados a decir, tamén yo teño que decir ao povo de Melide. O que vostedes están facendo máis que informar é intoxicar, que son cousas absolutamente distintas. E quero que quede absolutamente claro. Nesta bancada de aquí, todos aquí, non hai ningunha persona que non teña
unha pizca de sentido común para endeudar o Concello. O Concello de Melide non está endeudado, solo no 7,19% dos créditos que se pediron no ano 16 e 17, que ademais pareceme ben que os pedirán. O que nos pagan os sonos, pois pagámoslos nós, a cero intereses. Eu tamén os pediría, pero miremos ben as notas, porque se non miramos as notas, dixe vostede despois que se fixéramos uns presupostos que vostedes estarían en conta, están a tempo, sabrei, non? É unha cuestión que eu irei vendo. Me temo que non, pero lo iremos viendo. En calquera caso, xa digo, vámonos a dedicar, como fixemos hasta ahora, con algunha pequena salvedade, a facer uns presupostos absolutamente rigurosos e probablemente non nos hallamos dos presupostos en ningún dos casos. Así que aviso a navegantes. Señores, dáse por concluído este punto. Votos a favor? Votos en contra? Non há lugar a abstencións. O punto número 9 da orde do día é o ditame sobre a aprobación do convenio de colaboración e solicitude de subvención para a xestión compartida a agrupación de concellos do Servicio de Atención Temperá no marco da Rede Galega de Atención Temperá nos anos 2024 a 2026. O que se propón é a aprobación para a convocatoria dos anos 2024 a 2026 do convenio que se recolle na parte expositiva da proposta de colaboración para a xestión compartida a agrupación de concellos do Servicio de Atención Temperá no marco da Rede Galega, decreto 183/2013 do 5 de decembro, polo que se crea a Rede Galega de Atención Temperá. Segundo, solicitar ao abeiro da orde de 27 de xuño de 2024 unha subvención para a prestación do Servizo de Atención Temperá de xeito agrupado polos concellos de Melide, Arzúa, Santiso, Toques e Vilasantar e aceptar as condicións e demais requisitos establecidos na orde da convocatoria e demais normativa aplicable. Terceiro, facultar a esta alcaldía ou persoa en quen delegue para a realización de cantos trámites sexan necesarios en relación co presente acordo e o correspondente expediente. Porén, terase en conta que por decreto 340/2023, de data 20 de xuño de 2023, acordouse delegar no concelleiro Xosé Igrexas García a asinatura con certificado digital no envío telemático de expedientes de subvencións e outros expedientes que requiran dito envío nas distintas plataformas telemáticas e sedes electrónicas, así como a recepción de notificacións e comunicacións nas distintas plataformas e sedes, de acordo co disposto nos artigos 8, 9 e 12 da Lei 40/2015 do 1 de outubro do réxime xurídico do sector público. E cuarto, remitir a solicitude de subvención xunto coa demais documentación necesaria á Consellería de Política Social e Igualdade. Vamos a ver, en este momento voulle dar a palabra á Concelleira de Asuntos Sociais para que explique máis ou menos o asunto. Sí, primeiro quería facer unha aclaración, xa sei que está fora deste punto da orden do día, pero antes o compañeiro Romero fixo un comentario que non se axusta todo a realidade e como é con respecto aos servicios sociais, e teño a palabra, gostaríame comentalo. A Xunta, igual que a Diputación, financia o servicio de axuda no fogar, é certo. É certo, non nunha gran parte, como di, sino nunha mínima parte. Solo hai que ler a prensa ou falar con calquera alcalde, alcaldesa dun concello ou concelleira de servicios sociais para saber que é unha das alertas que están dando todos os alcaldes e alcaldesas, incluso a FEGAN se está metendo no tema porque é un asunto que está afogando seriamente as arcas municipais. Independentemente xa sin entrar a debate se son cuestións propias ou impropias as que estamos asumindo, pero é unha realidade que nos está afogando. E con, perdón, pero tiña que decirlo. Teño que decir o mismo que digo sempre, é dicir, eu sería ben que interviñeras no momento que fixo o comentario. Non me gusta que se saia do orden do día, sea do meu partido ou non. Entonces, bueno,
Recollo, pero tiña que decilo. Feito está, pero... Con respecto a este punto, isto xa o trouxemos a pleno fai 2 anos e medio aproximadamente e trátase de aprobar a agrupación de varios concellos, neste caso Santiso, Toques, Arzúa, Vila Santa Arenós, para fai 2 anos e medio para poñer en funcionamento o servicio de atención temperá e agora para facer unha continuación. Ca salvedade que na convocatoria anterior, os 2 anos anteriores, foi Toques o concello que tramitou e foi a cabeceira do proxecto neses 2 anos. Neste ano e como novidade vai ser o concello de Melide a tramitadora da subvención e polo tanto a partir de decembro aproximadamente o servicio de atención temperá vai estar en instalacións municipais. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Gracias. Todo o que seña bon para os nosos pequenos é bon para eles, estamos de acordo. A parte de centrar no núcleo onde máis nenos hai de poboación é fundamental, é unha moi boa idea. Estamos de acordo que todo isto é todo o que poidades pedir adiante. Estamos super de acordo de que os nosos pequenos cada día teñan unhas mellores condicións. Para iso non teñen que desplazarse, como a maioría son tamén de Melide, pois van ter unha mellor atención, digamos, no sentido de ter que desplazarse a outros concellos veciños. Ten a palabra o portavoz. Ten a palabra o portavoz de Beniguén. Ten a palabra o portavoz de... Gracias polo grito ese de alento de última hora de adiante. Lo recojo e te lo agradezco. Bueno, pediusenos nunha comisión informativa co tema de atención temperá, que non existía neste concello, nin nos concellos que nos unimos para que isto ocurrise, e dixosenos nun pleno que debería estar aquí, porque temos menos... Bueno, en aquel momento fixose porque había unhas instalacións que estaban a dispor de todos os concellos, e agradezco yo sin ningún problema ao alcalde de Toques ter a predisposición a deixalo, e agora, pues bueno, cambiaron as circunstancias e virán no período que corresponde para terán a sede para que así nos entendamos en Melide. Por outra parte, somos os que máis xente aportamos de todos os concellos que nos integramos para adquirir este servicio, que, como é evidente, non puxamos ningún tipo de pega a ninguna sigla política, senón que é unha necesidade, e como é unha necesidade, pois, para todos. Entonces, algunha intervención máis? De decir que a Xunta, pois que sí que está comprometida con isto a tope e que, como se pode ver, que financia unha gran parte, casi todo, do que é a atención temperá. Moi ben, moitas gracias. Sí. Financio casi todo, Romero, ou por todo. Financio igual que yo financio o resto dos concellos, e dixenlle unha vez a Dalia en pleno e volvo repetir a vos, tamén o financiaba fai moitos anos e o servicio non estaba en funcionamento, que ese ahora non é o tema, pero quero deixar constancia. E tamén quero reiterar o agradecemento ao alcalde de Toques, porque naquel momento foi super dilixente e super áxil para que o servicio se puxera rapidamente en funcionamento. Nada máis, gracias. Cargaso. Vamos a votar este punto do orde do día de atención temperá. Votos a favor. Unanimidade. O punto número 10 da orde do día é o ditame sobre a aprobación da proposta de nomeamento do campo de fútbol municipal. Neste caso, propónse o nomeamento do campo de fútbol municipal co nome Campo de Fútbol Municipal Jesús Carlos Pampín Rúa e, en segundo lugar, facultar ao alcalde para todas as actuacións que sexan necesarias. Moi ben, creo que esta, se non me equivoco, Carmen, é unha proposta que fixo a directiva actual do CIRE, non?
Se podes comentar. Foi unha proposta que partiu da equipa directiva que actualmente está no CIRE, traémola a pleno porque consideramos que é unha proposta xusta e que estamos de acordo, e polo tanto eso sería nomear o campo de fútbol municipal como Jesús Carlos Pampín Rúa, nada máis. Parece-nos unha boa idea. Toda persoa como está Jesús Carlos, que se dedicou en corpo e alma a promocionar o deporte na vila, implicar a xuventude a facer deporte, pois creo que é bon que se faga un recoñecemento. Ademais era un home que sempre levaba o nome de Melide e alá donde iba, entón, pois bueno, xa que os componentes do CIRE, esta xente toda que quere que se poña o seu nome, pois parecenos unha boa idea. Señor Pereira. Ben, en vista de que non, bueno, evidentemente se trae a proposta é porque consideramos que dentro do eido do fútbol, porque é do que se trata, pois, donde foi directivo, donde foi xogador, donde foi tesorero, donde foi vendedor de lotería, donde foi cobrador de carnés, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, e tamén teño que decir que foi a primeira vez na miña vida, e xa teño unha edad bastante avanzada, 66 anos, non teño ningún tipo de problema. Foi a primeira vez que vin un féretro ca camiseta do xogador, o pantalón e as medias. Evidentemente podía ter outras cousas, e polo que se ve escolleu o que escolleu. Polo tanto, a súa vinculación co CIRE e o fútbol en Melide parece clara e evidente. Votos a favor? Por unanimidade. O punto 11 é dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 171M 2024 de data 1 de abril de 2024 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao primeiro trimestre do exercicio 2024. Punto 12. Dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 194M/2024 de data de 12 de abril de 2024 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao primeiro trimestre do exercicio 2024. Punto número 13, dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 299M 2024 de data 3 de xullo de 2024 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao segundo trimestre do exercicio 2024. Punto número 14, dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 306M 2024 de data 5 de xullo de 2024 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao segundo trimestre do exercicio 2024, orde 2105-2012 de 1 de outubro. Punto número 15, dación de conta da aprobación da liquidación orzamentaria correspondente ao exercicio 2023. Punto número 16, dación de conta do informe emitido pola intervención municipal de referencia 324M 2024 de data 17 de xullo en relación ao resumo anual sobre control interno correspondente ao exercicio 2023 do Concello de Melide. Punto 17, dación de conta do Plan de Acción 2024 do Concello de Melide, así como do informe de intervención municipal de referencia 325M 2024 de data 17 de xullo de 2024 en relación ao dito Plan de Acción. E punto 18, a dación de conta das resolucións da Alcaldía. 19, sí. Punto 19, mocións, rogos e preguntas. Mocións non hai. Rogos e preguntas. Sí, o noso compañero Jairo vai facer Rogos. Sí, dou rogos.
Non xogan vostede coa saúde dos meridenses. Tivo que haber un brote de gastroenterite e que Sanidade lles notificase da situación para que exerceran as súas competencias. Competencias en materia de augas, pola que están obrigados a facer controis periódicos, non só das augas municipais, é dicir, a auga da traída, que nos chega a todas as casas, que agardamos sexa potable, senón tamén das fontes municipais. Pregamos non nos teñan hasta o mes de setembro, agardando polo informe que, recordolles, solicitamos o pasado 9 de xullo, donde solicitamos efectivamente as analíticas de control feitas nas fontes de titularidade municipal nos primeiros meses do ano 2024 e que nos comunican que non podremos acceder a consultar esta información ata o día 10 de setembro. Isto que lles importa a saúde dos melidenses, ou están todavía preparando a documentación. Rogamos poñan tamén outros cartéis nas fontes máis consistentes, non tan simples, porque, en fin, esas simples cartulinas, pois, coa choiva, co vento, poden desaparecer, é unha cuestión meramente de saúde. Bueno, vou contestar a isto. En vez de un rogo, parece unha bronca. Bueno, vamos a ver. Aquí houve un grupo, porque se nos dixo das persoas que viñeron da Xunta, houve un grupo de persoas que pillaron gastroenterite e pasaron por Lugo, por Guntín, por Palas, por Melide, por Arzúa e últimamente Santiago. Entón, eu a esas persoas preguntelles por que a de Melide e despois pasei por todas as fontes para saber se todas as fontes tiñan o mesmo cartel. Miña sorpresa é que non. Sí, efectivamente, nós non escondemos informes, dámonos en tempo e forma legal. Esa é a cuestión, dálos en tempo e forma legal. Ben, con respecto, fixo vostede un comentario con respecto á auga corriente. A auga corriente non ten nada que ver ca auga das fontes. Entonces, eso, temos unha concesionaria que é Espinal Fin, non dudará vostede que manda a auga de forma correcta, porque entonces está vostede dudando de un servicio municipal de unha empresa moito máis que acreditada. Con respecto ás fontes, saberá que unha mina de auga que está no Castro a 7 metros e que non foi colorada desde o ano 92. Xa digo que o informe se o vin e solamente ten un parámetro, que é ese tipo de augas que non foron cloradas. A nosa sorpresa é que cando mandamos a empresa concesionaria había, para que se poida clorar, ten que haber enerxía eléctrica. E efectivamente as empresas de enerxía eléctrica cobran. E había un contador de enerxía eléctrica que estaba dado de baixa desde fai a tira de anos por falta de pago, o cal quere decir que non o aclarou nadie. E cando nos a quixemos clorar, pois encontrámonos que estaba cheo de matorrales, non enchimos nós, evidentemente, a 7 metros de profundidade, e para poñer a bomba de cloro ten que haber enerxía eléctrica. E a enerxía eléctrica veuse claramente, porque eu preguntei tamén, e estaba sin pagar desde fai anos, é dicir, que non se clorou desde fai anos. Cuestión que os técnicos da Xunta lles expliquei polo miúdo. Dixen, e por que a auga de Melide e non a de Palas, ou non a de Cuntín, ou non a do outro lado? Porque tampouco nos mandaron en dos informes, só nos mandarán. E xa enseñaremos informes que non teñen problema ningún. Cando se clore é auga clorada, pero coas restriccións que pon a lei. Entonces, efectivamente, puidémoslo terminar fai tempo. Outros puideron terminar moitísimo antes, porque nós teríamos un antecedente para saber de que van as cousas. Antecedente que non existía. E por que non existía? Porque non se facía. Está sempre como iso. Non sei se contestei a súa pregunta. Podría fazer unha pequena intervención? Estamos en rogos e preguntas. Vostede, ademais, non pertenece ao goberno, como acaba de aclarar antes, pode facer as preguntas que estimen oportunas. Esa relación a isto.
A ver, desde el puesto en el que estoy yo, llevamos con brotes de gastroenteritis desde el otoño. Normalmente suele haber un brote en el otoño, otro en la primavera, pero este año llevamos desde el mes de septiembre del año pasado con brotes constantes. No solamente aquí en Melide, por necesidades de servicio de Sergas con el personal, voy a hacer guardias a otros concellos, tanto en turno de mañana como en PAC. Estoy en Ordes, voy a Pontecarreira, voy a Bertamiráns, voy a un montón de sitios. Y los brotes los hay en todos estos concellos. Entonces, no podemos... Yo, desde el punto de vista de sanitaria y viviendo esta situación en diferentes concellos, y ya te digo, alguno bastante alejado, porque aún mañana voy a Bertamiráns, tengo estado en Ordes muchísimas veces, allí hay brotes de gastroenteritis igual que hay en Melide. No es un problema en concreto de Melide, es un problema ambiental que afecta a toda la comunidad autónoma, bueno, por lo menos al área de Santiago. Eso por un lado. Y por otro lado... todos los días, cuando estoy guardia, tenemos peregrinos que vienen recién llegados a las 3 de la tarde. Los tenemos a las 3 de la tarde esperando, es decir, que acaban de llegar a Melide y vienen muchos ya con gastroenteritis. Es imposible que cogieran esa gastroenteritis en Melide. Por lo tanto, el problema, como estoy diciendo, afecta al área de Santiago, porque es lo que conozco, pero los peregrinos vienen de la zona de Coruña, de Lugo, perdón, y ya vienen con la gastroenteritis, acaban aquí en este centro médico. Por lo tanto, el problema es más general de lo que estáis intentando expresar vosotros. Bueno, sempre que vamos a ver, os concellos, se non existiran, había que inventalos, pero sempre hai que apuntarlle a culpa. Entonces, pues bueno, vamos ter a culpa de que chova ou non. Entonces, bueno, pois é que a mí gustaríame, o que che comentaba antes, gustaríame ter antecedentes de que eso se fixera. Vale, pois hai un brote de gastroenteritis, como di a señoresa, bueno, pero non vai ser da fonte, porque aquí en Melide tamén non todos beben na fonte, e hai tíos que teñen gastroenteritis que non teñen, e que beben da fonte, ou que beben da fonte que non teñen. É dicir, e por que ese grupo de peregrinos asturianos que foi ao que se referiron cando viñeron aquí non foi que comeron un bocadillo ou fixeron unha sardiñada no camiño e pillaron un viaxe de carajo? Bueno, pois non o sei. E, ademais, apuntábame Iglesias que a nós recomendáronnos poñelos, non obrigaron, pero como prevención. Non se recomenda, non de provisión. Nos quixemos poñer de provisión para... Pois si las moscas y dadas as circunstancias, querías facer un respecto deste punto. Lo de los peregrinos y las fuentes es habitual. Ayer por la noche tuvimos a 2 peregrinas muy afectadas y les pregunté, ¿bebéis de las fuentes? Dijo, pues sí. Ayer estaban, bueno, no sé dónde, estarían por la provincia de Lugo, y empieza, es que todo el mundo estaba bebiendo de las fuentes. Entonces, nosotras hicimos lo mismo. Bueno, 2 acabaron, eran 4, 2 acabaron en el centro médico. Me imagino que de los otros también, pero bueno, hay gente que es más... sufre más. Pero bueno, que es algo habitual que los peregrinos beban en las fuentes, y todo el camino de Santiago, desde Melide para atrás, porque me lo corroboraron ayer las peregrinas. Muy ben. Vista de que el tiempo se ha acabado, os puntos tamén. Perdón. Pues venga. Bueno, rogamos que se den as explicacións necesarias, non só as distintas administracións, senón pois tamén a todos os veciños e veciñas do motivo pois da morte das troitas do Cande do Río Furelos. O tempo que rogamos tamén pois eso, que se tomen as medidas necesarias para que os arredores da piscina deixen de estar pois sempre sacados, enlamados como están habitualmente. Levamos pois, bueno, 5 anos coa área recreativa pois climatizada, levamos 5 anos en piscina climatizada. É unha pregunta, son varias. Que teñen que xuntar, priorizaron comprar o aparcamento en vez de facer outros investimentos que nos consideramos máis necesarios para o fondo. Voulle contestar tamén. Sabrá vostede que con respecto á piscina climatizada sacouse 1 millón, non me deixará mentir, sacouse 1.066.000 euros e presentáronse 2 empresas, Veolia e como se chamaba outra? E Medalki. 2. Perdón, a piscina, estou falando da piscina. Ele estaba falando dunha obra de carreteras
Que carallo ten que ver a máquina de mallar? A obras de carreteras fanas un montón de xente e piscinas fan a 4. Non se va a presentar para 17, porque non existe. Bien, entonces, con respecto ao tema de piscina, foi un problema administrativo, e non me deixarán mentir. É dicir, na mesa de contratación non hai ningún político. Na mesa de contratación hai única e exclusivamente, e además está ben que me pregunte, única e exclusivamente técnicos. E a última empresa que quedou foi Veolia. Veolia estaba no mesmo punto. Despois de requerírselle documentación, foi incapaz de presentar un documento da triga e foi incapaz de acreditar que os traballadores que iban facer a obra, si tiñan a cualificación técnica, non, estou contestando, deixeme que lle conteste, pois seguimos. Se cualificación, non, porque fixo vostede o comentario, meteu-no así en plan sándwich, pero ahora voulle contestar. Non o hubiera metido, non lle mandei. Fixo usted porque quixo. Entonces, resulta que a mesa de contratación, que estaba formada por 3 funcionarios, máis a interventora, que é secretaria, máis o secretario que estaba aquí, que era Dalmiro, entenderon que non se podía adjudicar porque non foron capaces de acreditar en tempo e forma o tema. E por iso caeu, non por negligencia do goberno, sino por esa cuestión. Con respecto ao tema do río. O tema do río, para tocarlle, sabemos todos perfectamente que temos que ter un permiso que acredite, que nos diga se podemos utilizar medios mecánicos, porque os medios que nos mandaron utilizar no seu día é abrir unha comporta. Pero abrir a comporta, co que hai ali ahora mesmo, a nós non nos deixan meter unha pala. Metes unha pala, quítala, métela nun camión, lévalo a un sitio onde se poden tratar residuos e punto. Bueno, pois agora pedimos permiso para utilizar Augas de Galicia, que creo que en principio non habrá ningún problema, para succionar todo eso e leválo a un centro de tratamento. E despois, cando teña ben Augas de Galicia darnos un duro, cando teña ben, non digo que sea pronto, cando teña ben darnos un duro, pois entonces entraremos en outro tipo de cousas, porque cada vez que entro en Augas de Galicia e miro a retaíla de povos con centos de miles de euros, en casos millóns de euros, e en Melide 0 euros, e depois le queremos a Melide la hostia, bueno, somos la leche, todo por Melide, pero non campa Melide. A última vez apareceu nos presupostos da Xunta Melide 30.000 euros. Pois moitas gracias. O que lle dá ao resto dos concellos dará non a nós, vamos. E subirá na mesma proporción. Entendo yo. Coda pista. Onde está unha piscina que a morte das troitas, que era bueno, a morte das... Sí, no, independentemente vostede tamén pode fazer vagos. Na morte esa, é dicir, nós tuvemos unha piscina que tuvo fugas o ano pasado ou estaba deteriorada. Estaba deteriorada porque non estaba mantida a secas. Bueno, pois as cousas, cando teñen un tempo determinado, acábanse. E nós decidimos arreglalas. E todas as preguntas que se lle fixeron ao constructor por parte dos técnicos da Xunta non atoparon ningunha deficiencia. Porque vostedes presupoñen que é da piscina. E por que non é de outro lado? E por que non o fixeron outros? Ou puido ser a propósito, ou non foi a propósito. Nós xa pagamos 78.000 euros de multa nunha propiedade que nos dixeron que era nosa, que nós non sabíamos, non está no inventario municipal, pero sí está no catastro, e resulta que foi un particular o que fixo o tema, e pagamos nós. Perfecto, impecable. Xa nos ocorreu con outra multa de 200.000 euros, que foron 2 empresas infractoras, e resulta que acabamos cargándonos e los otros de rositas. Entonces, hombre, que querías apuntar? Eu creo contestar. Antes que eso, de todos os xeitos, a técnica que eu estuve con ela o día propio da mortandade, tamén estuvo Pereira e algún compañeiro máis, ese mismo día e o luns seguinte, que foi sábado, ela volveu o luns con outros compañeiros, non foi capaz de identificar que pasaba.
Entonces nós tampouco. Si Fixeron as probas diante nosas ali. Si ela é técnica e non é capaz de identificar, eu moito menos me atrevo a decir, nin eu nin os meus compañeros. Era máis fácil votar da culpable. Supoño que se saberá co tempo. Bueno, como son sanitario igual que Mónica, quería aclarar que as gastroenteritis aproximadamente teñen un período de incubación de 12-48 horas. Pareceme un pouco arriesgado identificarlas coas fontes de Melide. E por outro lado, en canto ás piscinas, eu teño 2 nenos e vou todos os días, salvo un día que estuve de guardia. O único que vexo por ali é a Tono. Este ano, salvo un día, a semana pasada, non hubo ninguna inundación, Tono pode corroboralo, de onde está a pista, bueno, a pista non, a mesa para xogar o ping-pong. O ano pasado estaba inundado todos os días. Se vos pasades por ali, que vos podedes pasar igual que eu, igual que Tono, veredes que non se inunda. Pois pasade, porque eu vou todos os días. Bueno, eu creo que estamos convertindo rogos e preguntas en un rollo tabernáculo, casi. Bueno, primeiro acabamos o pleno e depois falamos do tempo. Non hai ninguna pregunta máis, ningún rogo máis, non había ninguna opción, dáse por concluído o pleno.